Moitas gracias pola confianza. Gracias a todos. Sei ben que é tarde e que todo o mundo está desexando tamén irse para a súa casa. Tede cuidado cando voltedes. E vou ser breve. Decíavos que todo este proceso que se viviu, que rematou hoxe con este congreso extraordinario, demostra que os socialistas estamos vivos. O decía mañá, que estamos vivos. Decía que tiñemos e manifestábamos que tiñemos ganas de traballar, ilusión por recuperar ese futuro. E eu non quería rematar esta clausura sin dedicarlle a miña consideración e as miñas palabras, primeiro, a toda a xente, como ben decía Manel, que traballou na celebración deste congreso, os compañeros de Ferraz, que tamén tuveron unha actitud constructiva neste proceso. E creo que é xusto recoñecelo de que estábamos facendo historia e aceptaron ese momento histórico. Quero facer mención á propia executiva. Espera a xente moito de nós. E, portanto, temos que ser exigentes. E temos tamén que ser exigentes cos que comparten e os que van a demostrar tamén que van a abrir esa posibilidade para que a executiva convenza. É a nosa obrigación. En esa responsabilidade que temos todos, temos que estar á altura das circunstancias. Quero facer unha mención tamén para os militantes que participaron neste proceso. E para os delegados que foron os que trasladaron a vontade deses militantes. Militantes como Melchor Roel, non sei onde está Melchor hoxe aquí. Está Melchor. Marchou? Ah. Melchor Roel. Socialista e alcalde de Viveiro. Ele sempre me dicía, oi, el partido, se o partido non se rinde, nós non nos podemos rendir. Bueno, Melchor, non te rindas. Gracias por estar aquí. E quero... E quero dicirlle a todos que iniciamos hoxe un proxecto que se chama Galicia. E que é un proxecto que hoxe comeza a conta atrás. Que non hai volta atrás. Que empeza a conta atrás para conseguir ese proxecto que tanto ansiamos que é Galicia. Mirade, non é solamente unha cuestión de militantes, de partido. É unha cuestión da xente que necesita de nós. E que nós necesitamos dela. É a xente que o está a pasar mal. A xente que tenga dificultades para chegar a fin de mes, os problemas da xente que ten agora que as pensións e que en Galicia, ademais, sufrimos esa sensación de que o mundo do estado de bienestar, o mundo das pensións, se pode ir ao traste. Bueno, é un momento tamén das persoas que desexan unha maior formación e unha mellor formación para os seus fillos. É o que máis ansían neste tempo. E aquelas persoas que ven cos seus dereitos públicos non están sendo recoñecidos. Por toda esa xente é pola que temos que traballar, para recuperar ese futuro que vos decía a mañá. Quero rematar tamén dirixindome a xente que nunca confiou en nós, ou a xente que deixou de confiar en nós, e, sobre todo, a xente que sempre confiou en nós. Esa xente que estuvo con nós, foran as cousas ben ou foran as cousas mal. A esa xente tamén me quero dirixir, e quero dicirles a todos que o PSDG volve, e que volve para quedarse. Ánimo, gracias, gracias por todo o vosso esforzo. Bon viaxe e mañá empeza un día novo de traballo, de ilusión e de traballar por Galicia. Moitas gracias. Gracias.